o deporte galego, fala galego. Se en galego de que xeito coñecerías cantigas de Alfonso X Sabio, a poesía de Celso Emilio, as novelas de Blanco Amor? Como sabería o significado de carallada, de afouteza, de brincadeira? Pero por arriba de todo, como podería bicar os meus seres queridos? Como podería coller os meus fillos no colo mentras din os rumorosos no valeras o chan? En galego.